Ahora empezamos. Bueno, buenas noches a todos. Empezamos co pleno ordinario do día 20 de febreiro de 2019. E empezamos co primeiro punto da onde diría que a aprobación se procede a acta da sesión anterior. Unha moción para acta. Las respostas que me eches nas preguntas que fixe no pleno de decembro sobre o apoio a la iniciativa do Grupo Parlamentario Socialista de Berga que tenga 3 médicos que corresponden, aquí dis que xa contestaba, pero sería tamén explicaches que, bueno, debía ser que había unha sustitución e tamén comentaches que estaba en contacto con Meloína, non ves nada disso por aí, voto en falta, igual habría que Pero creo que está na anterior resposta. Anterior. Vale. Que había dos que están na anterior. Vale. Perfecto, non hai problema entonces. Pasamos logo a votar, votos a favor. Pois aprobase con unidade. Pasamos entonces ao segundo punto, que é a aprobación provisional se procede da imposición da tasa pola utilización dos servicios do Centro Coworking de Vedra e a ordenanza fiscal reguladora da mesma. Informe da Comisión de Economía Especial de Contas do día 8 de febreiro. Sobre a aprobación provisional de imposición da tasa pola utilización dos servicios de coworking de Vedra e a ordenanza reguladora da mesma. Desde que propouso o pleno, a acción seguinte se pode aprobar provisionalmente a imposición da tasa pola utilización dos servicios de coworking Vedra e a ordenanza fiscal reguladora da mesma cuyo texto é complementar. Segundo, expoñer ao público anterior acordo mediante anuncio que se publicará no boletín oficial da provincia no que vai votar. Terceiro caso de que non se presente unha alegación no plazo puramente citado, o acordo entenderase efectivamente aprobado. A Comisión de Economía Especial de Contas, coa extendido o Sr. Lago Lestón, do PS de Gatosoi, informa formalmente aceptada a proposta. Alguna cuestión? Entendo que ao final os precios van quedar como falamos outro día, non? Como xa o falamos outro día e chegamos a un acordo, non, tenemos a favor. Da proposta. Non hai moción máis. Pasamos a votar. Votos a favor. Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación provisional se procede da modificación puntual do PSON relativa ao ámbito do sindicato do Parque Empresarial de Vedra. Informe sobre a aprobación provisional da modificación puntual do PSON relativo ao ámbito do sindicato do Parque Empresarial de Vedra. O Pleno do Concello aprobou na 9 de xullo de 2017 o expediente de modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal sindicato. Logo remitido ao órgano autonómico competente no 11 de abril, emite orden na que se resolve non otorgar a aprobación definitiva a modificación pretendida que deberá redactar os documentos modificados precisos para emendar a disposición cidadana no artículo no apartado 3.2 da orden mencionada e que os trámites oportunos deberán elevarse ante a Consellería para a súa aprobación definitiva. Logo de modificado polo Fernando González Blanco, en calidad de arquitecto, quando teña el proyecto do proxecto técnico, logo de requerir os informes de aguas de Galicia, Consellería de Medio Rural e de Fiscal de Calidad Ambiental, que foron emitidos con data 12/12/2018, Consellería de Medio Rural, 17/12/2018, Dirección Xeral de Calidad Ambiental, 4/2019, Aguas de Galicia, e incorporados ao expediente
Logo dos informes técnicos e jurídicos incorporan ao expediente, e é visto disposto no artículo 67 da Lei 2/2016 do Suelo de Galicia, propónse, primeiro, aprobar personalmente o proxecto modificado asignado por Fermín González Blanco e da data 23/10/18 da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal sobre as condicións de desenvolvemento do ámbito do suelo denominado Suncata, Parque Empresarial en Vedra, nos termos de expedientes tramitados en un momento licenciado, elevar o expediente da mencionada modificación puntual do PEXON xunto cos proxectos á Consellería competente en materia de urbanismo e ordenación do territorio co fin de que resolva sobre a súa aprobación definitiva. O señor Lago Lestón e Posa Rodríguez solicitan que se envíe informe da Xunta de Galicia. A Comisión de Urbanismo Plans, para a señor Lago Lestón, PSDG PSOE, e voto en contra do señor Posa de BNG, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, tal como falamos outro día na comisión, en 2017, vamos a esta aprobación profesional, e xa tivemos un intenso debate sobre este asunto. Agora, nós, particularmente, reiteramos nas claras alegacións e debate para non facelo máis longo e reiterativo, por tanto, remitímonos a todo dito reglamento, porque realmente vamos a hacerlo por unha cuestión de fondo, senón unha cuestión que chegados a un punto ante a aprobación definitiva, pois, mandamos a Xunta, basicamente, que compre incorporar de forma detallada o documento de modificación transversal de propostas e que os elementos das redes que se escutarán e se incorporan os novos estudios estableciendo a mención de transformación. É dicir, unha cuestión máis de forma, de incorporar unha serie de fichas a plano que iba sin eles, e, por tanto, na lei, unha vez feito isto, se levará de novo logo dos trámites oportunos, que era discutir, que era que terlo de novo entreza aquí ao pleno, pero entendemos, para evitar problemas de forma, pois que debo volver a pasar por trámite de aprobación provisional, probablemente tamén da publicación, posiblemente, e depois elevado outra vez arriba para a súa aprobación definitiva. Como digo, son unha cuestión máis de forma que de forma. Se queredes, nós soltamos o voto a favor. Si queréis comentar algo. Boas noites. Bueno, non sei que temos algo que decir, pero queríamos dar a palabra ao señor Posa, porque sabemos que ten algo que decir e queríamos escutar antes de manifestar. Bueno, varias cosas. Primero, lendo o informe que informe da Consellería de Ordenación, con esta modificación, no punto 6 dos antecedentes, indica que non se presentaron alegacións. Eu presentei unha alegación. Por tanto, aquí hai un erro que non é tal. Posteriormente, no mismo apartado, no punto 9, dice que o director municipal emite un informe técnico desestimando a alegación presentada en favorable ao proxecto redactado. Entendo que este informe que se dera Fermín é o correspondente á miña alegación. Porque me sorprende que a miña alegación non fora elevada á Consellería. É dicir, como é que a miña alegación non foi elevada á Consellería de Ordenación, sendo unha alegación en trámite en forma correcta e ten que ser respondida dende o Concello de Letra pola Dirección Municipal. Como é posible que na Consellería primeiro non te aparezan alegacións e posteriormente aparece unha contestación á miña alegación que non sae do ámbito municipal? É dicir, os técnicos da Consellería parece que en ningún momento leron a miña alegación. Punto primeiro. Punto segundo. Entreguei un informe que non me deron tempo ni para respirar, así que lo fixen exactamente en 20 minutos. Ten algún erro, entreguei ao secretario o informe, doi horas corrixido a mão e vale ben. Mande, por favor, o informe, solicitas este informe, solicito que seña incorporado ás actas do pleno e solicitase además que o presente informe se xa elevado á Consellería de Medio Ambiente, Ordenación do Territorio, Desexo da Ordenación do Territorio e o urbanismo a maior brevidade posible. O informe ya se dice a resolución da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio
con resolución de entrada 500 y de 16 de abril, apartado 5, cuarto, resolución, se indica que el Concello deberá redactar los documentos modificados precisos para enmendar as deficiencias sinaladas no apartado 3.2 desta orde. O se levará logo dos trámites oportunos ante a Consellería para a súa aprobación definitiva. Bueno, a data do 20 de 2 de 2019 nos non temos o informe correxido, es decir, nos vamos a fazer unha votación con unha modificación parcial do peixón que me entregou, que me mandaron, e moitas gracias por mandado desde o Concello, e pouco máis. É dicir, este informe editado por Fermín, vamos a facer unha votación sobre algo que non temos unha outra vez máis, pero bueno, xa, obviando, a data do 20 de 2 de 19, o Benega non tivo acceso ao informe do Arquitecto Municipal editado 21 de 12 de 17, que, en fin, xa pasou tempo, onde sinala que se está tramitando un proxecto de execución de colectores dunha nova estación depuradora que afecta a maior parte da conca onde se sitúa o ámbito o que dá vía de solución a problemática que se suscitada. Bueno, en todo caso, o Concello alega que o proxecto de execución é o denominado depuradora de Fontao ou depuradora de Nozar, de tamaño e capacidade sustancialmente menor a depuradora de Ribeira. O porqué é un cálculo rápido, dice os núcleos afectados son esta batería delas. O proxecto que vostedes fan é unha especie de, por lo que entendí, unha sectorización, porque claro, non teño o proxecto original. O que fan é que collen os tramos, o sea, toda a densidade da depuradora de Ribeira e a dividen en dúas novas depuradoras. Unha que chaman de Ribeira, que está na situación aproximada desta volta, e outra que é a de Fontao, que é a que nos afecta. Por lo tanto, a depuradora de Ribeira original ten unha capacidade de habitantes equivalentes de sobre 2.000 e pico habitantes equivalentes. Esta, de acordo co informe que entrega o propio arquitecto municipal, ten habitantes equivalentes, 500 habitantes equivalentes. Bueno, indico iso, o criterio para o cálculo dos habitantes equivalentes establece no Real Decreto 11 do 95 e na Directiva 91 de 271. No cálculo de habitantes equivalentes para a dimensión da depuradora participan non solamente as persoas que viven na zona afectada, senón as explotacións candeiras a razón da xente equivalente. Cada vaca 4 habitantes, un porco 3 habitantes equivalentes, unha villa 3 habitantes, unha faina 2 habitantes equivalentes. A norma é así, como digo a mí. Obviamente, vostedes obviaron que esta depuradora de formación, que quera chamar, recolle nada máis e nada menos que as maiores explotacións prácticamente que temos no Concello. Se recolle a explotación, unha explotación de aproximadamente 70 cabezas aquí no casco urbano de Vedra, e dúas en Fufín, unha granxa de porcos que non hai incluído no medio de conta, que ya incluo na modificación a mão, máis unha pequena granxa en Marzán, aproximadamente. Un cálculo aproximado por enriba de todo isto supera os 1.000 habitantes equivalentes. Solamente o que é o Jando. Vedra ten unha población aproximada de 600 habitantes. Poñamos que afecte a metade. Se temos en conta, además, que recolle colexio, casa de maior, biblioteca, pabellón de deportes, casa consistorial, superamos ampliamente os 500 habitantes. En consecuencia, solamente a depuradora de Fontao debería soportar como mínimo unha capacidade de 1.500 habitantes equivalentes. Este informe que nos rebota calquera técnico. O Benega da Vedra, a través do seu vocero municipal, Antonio José Rodríguez, afirma que a depuradora en proxecto non ten a capacidade para cubrir a demanda da anterior depuradora de Ribeira. A tal fin emite o presente informe que solicita a sesión incluída nas actas da sesión ordinaria que se van a celebrar na Casa do Concello ás 20:30 horas do día 20 de febrero e así mesmo solicita que o presente informe sexa elevado a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo a maior brevidade posible, conxuntamente co resto de cousas que teñen que alegar vostedes para que lle den a aprobación parcial que solicitan. Teñen aí un informe, aquí está o corrixido, este está corrixido, este aquí está corrixido, bueno, teñen aquí, por favor, pasando para o secretario anterior, que era aí corrixido a mão, asinado, non tive máis tempo, non veo máis tempo para facelo millor. O informe novo imprime a granxa de porcos, basicamente. Que es posible que haya una granxa de porcos. Y las manos, sí, es, volvimos a todos los ejemplos. Podemos votar un número para saber a cantidad de habitantes equivalentes que necesitaríamos. As súas dúas depuradoras que ten planificadas Fermín non chegan entre as dúas a 1.000 habitantes equivalentes. Entre as dúas, non chegan a 1.000 habitantes equivalentes.
Fermín o único que contabilizou son habitantes, persoas. Non contabilizou toda a carga que establece o Real Decreto que é imprescindible contabilizar no ámbito rural. Bueno, Non se pode ser, pero non se pode votar con no seu día xa votamos a favor deste plan de sectorización, polo que recordo daquel momento xa quedaba claro de que evidentemente a nova depuradora que se iba a facer pois iba a ser de menos capacidade. Se non me equivoco, este plan levaba unha modificación do que ven aquí no visión, de como se deben depurar as augas, e se lle obriga aos que se vayan a implantar no polígono depurar as súas propias augas. Evidentemente, a capacidade é menor. Se ven, nos encontramos con esta intervención do voceiro general que cuestiona unha serie de diferente a alegación que ele fai, efectivamente, aquí en Congo, o arquitecto municipal emite o 26 de junio de 2013 informe técnico estimando a alegación presentada. Eu entendía que isto tiña que contestar a Xunta, a alegación, as alegacións. Se debe certo que todos os informes son favorables e nós queremos que se desenrole o polígono desta maneira, que de outra o vemos bastante difícil. O que pasa é que me ven á cabeza algo que li estes días nas noticias, algo que pasou en Lalín, que os veciños unha plataforma conseguiu parar que Fenosa pasara unha liña de alta tensión por uns terrenos que estaban protegidos e, bueno, os informes favorables da Xunta e de todo, pois ao final chegou ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia e botaron para atrás, nin informes favorables nin nada. Entón, nós entendemos que neste punto, pois, cando están as cousas, nos vamos a escutar. Bueno, moi brevemente, eu, en relación a primeira cuestión que planteé Sánchez foi, en relación a alegación feita nos momentos, onde se levaría, imagino, a tramitación correcta, os amigos técnicos saben contestarán, pero isto que dixe do informe é ser un resumen feito de antecedentes feitos por un funcionario da Xunta que non había que comprobar efectivamente se subiu allí, non subiu, o importante é que a tua alegación levara a tramitación correcta que ten que levar. Iso, sen ninguna base, supoño que tuvo a tramitación correcta que ten que levar a alegación feita por tío, por aquel veciño en relación a iso. O que presentas hoxe, que son cuestións técnicas que incorporadas non ten un problema en subilas, a eliminar subilas no expediente, etc. Podemos considerar como alegación a esta aprobación, por suposto. Pero non nos vamos a meter aquí en cuestións técnicas que responden aos técnicos, responder, como unidade non son técnico, e xa eles queren responder estas cuestións. Imagino en calquer caso que estas modificacións procesadas polos técnicos municipales, nos cales nos confiamos, os cálculos que te faz en canto a habitantes, etc., supoñen que saben a mesma maneira que se fixaron os aumentos do PSOE. Que digo, imagino, pero non vou dar un parte técnico porque non sei. Non incluye os habitantes equivalentes. O PSOE sí incluía os habitantes equivalentes. Os dos incluían os habitantes eran os 1.000 habitantes equivalentes. Poñer 1.000, a como poñer excepto de Herrera entre 1.000 e 2.000. Supoño que pola capacidade de crecimiento dos solos urbanizables de Berga. Non das grandes. Entonces, es que así non se calcula. Bueno, pero estou dicindo que está falando de persona non sempre. Si vos, de Codador de Ribeira, de 1.000 a 2.000, tendo en conta a cuestión, pero son cuestións técnicas, que non vou meter. Peor todavía. Porque entonces eso quiere decir que o técnico, que esta modificación que ni tiña no dice que había unha modificación puntual sobre el tema. Esa modificación puntual é de 2000 estado, por lo que hai, pero... estou falando do pensión do 2000. Sí, pero este argumento é unha modificación puntual do pensión.
Sí, sí, modificación evidentemente. puntual do pexón. E é onde se inclúe os 500 habitantes equivalentes en cada unha das dúas. Claro, sí, sí, sí. No, É dicir, que Efectivamente. si resulta que por ixe estaban entre 1000 e 2000 e agora reparten en dúas de 500 e non tiveron nin en conta daquelas, porque na miña alegación original xa incluía un párrafo onde dicía que nin sequera estaba ben calculada aquela, que había que recalcular porque non se tiveran en conta granxas e demais. É dicir, se nin sequera o que contestou a miña alegación tivo en conta, eso, pues, De todas formas, son cuestións técnicas que nos aí non vamos a mover. Darse a tramitación oportuna, como ondease non son un técnico para resolver estas cuestións. De acordo? Eu, ainda así, gustaríame que o secretario, eso sí, porque xa é unha cuestión casi feroz ao tema personal, é dicir, quero saber, porque este señor da Consellería, na Consellería non consta ninguna alegación. E o único que consta é a contestación a unha alegación dende o ámbito municipal. É dicir, quero saber, porque a miña alegación non chegou á Consellería. Eso sí que necesito saber. Se é que non tiña que chegar, ou se é que non chegou nunca porque houve un extravío. O que sí que é certo é que estamos dentro da data correcta para e establece nada a Consellería. Si foi entregada como alegación, quero saber por que este trámite non parou arriba. É dicir, porque na Consellería a única noticia que teñen é da contestación á miña alegación, non da miña alegación. Bueno, quedan represadas as túas cuestións. Non haberá máis, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois apróbase con 7 votos a favor do PP, 4 abstencións do PSOE, un voto en contra de Concello non escrito e un voto en contra de Tomás. Pasamos ao cuarto punto, que acorda e se procede sobre a ratificación do expediente de cesión gratuita de parcela á Asociación de Vecinos de Pontilla con destino a Cemential. O informe da Comisión de Economía Especial de Controlaría de febrero de 2019 sobre a ratificación de expediente de cesión gratuita da parcela da Asociación de Vecinos de Pontilla con destino a Cementerio Parroquial. Tras o corto expediente de cesión gratuita do seguinte ben inmoble a Asociación de Vecinos de Vivian de Pontilla aprobado polo Pleno Corporativo en sesión ordinaria celebrada o día 27 de abril de 2015. Instruído de conformidade con requisitos previstos nos artigos 109 e 110 do Regulamento de Bens das Corporacións Locais. Parcela número 367 por 1508 de Concepción Parcela de Pontilla adquirida polo Concello mediante xubilación directa a título gratuito do Agadén en virtude do acordo 24 de marzo con destino Cementerio Parroquial. Proponse primeiro ratificar o expediente de cesión gratuita da citada parcela á Asociación de Vecinos Vicente Miliano. Segundo, condicionar a citada sesión as condicións impostas por Agadén de acordo no acordo de cesión. O inmoble destinará-se ao cementerio parroquial se o ben cedido non se aplica ao fin señalado no prazo de 2 anos del otorgamento do documento de cesión ou deixa de estado con posterioridade, se se descuida ou utiliza con grave quebrantamento, considerarse resuelta a cesión e o ben reverterá a entidade cedente. A Comisión, coa excepción de PSG Poso de BNG e do Roberto Castro, informa favorablemente a citada proposta. Alguma cuestión? Pasamos a votar. Bueno, a primeira sorpresa é que o Concello tarde máis de unha legislatura en solventar unha deficiencia de unha chapuza de expediente por consumo.
claro, logo metense con cuestións do parque empresarial esas cousas, oye, que se son incapaces como esta legislatura de dar xestionado pois, a cesión dunha parcela para a ampliación dun cemiterio, pois, as necesidades que había nese momento, pois, por resto, claro, do parque empresarial, con esas actividades en que se meten, bueno, xa nada, se espera, así estamos. Dito isto, bueno, a parcela é froito das, é unha masa común froito das aportacións das veciños e veciños da parroquia, que, bueno, agora se cede pues, a unha entidade privada, en que é sen ánimo de lucro, pues, para unha entidade privada, e, bueno, creo que non sería bo pues, que esta propiedade finalmente poida acabar noutra entidade privada como pode ser a Igrexa. En todo caso, creo que hai que inventar pues, a situación que ustedes foron incapaces de enmendar en toda unha legislatura, por lo tanto, pues, votaremos a favor. Vamos a votar. Votos a favor. Perdón. Repetimos. Ahora, por fazer a noite. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao quinto punto, a contra o período medio de pago no cuarto trimestre de 2018. Bien, o período medio de pago por trimestre do 2018 é de 15,40 días. 15,40 días. días. Euros. Sí, la segunda volta. Bueno, antes de pasar ao siguiente punto, entonces, o Partido Socialista presentaba unha moción con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller, hai que votar a ausencia, votos a favor da ausencia, os aprobos a ausencia. Informe da Comisión de Urbanismo e Planos sobre a moción da agrupación inicial de Vedro do Partido Socialista de Galicia con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Declárase a urxencia de comunidades existentes, decidiu darse conta a citada moción na que se expoñen que no día 8 de marzo unha máis o Grupo Municipal Socialista manifesta o seu compromiso para mulleres a defensa dos seus dereitos e coas políticas de igualdade como instrumento para avanzar cara a unha sociedade democráticamente máis xusta e equilibrada a toma de decisións entre homens e mulleres. Sinala que no ano pasado trouxeron ao pleno unha moción sumándose á folga de 2 horas convocada por distintas organizacións sendo un éxito debido ao seguimento e un recordatorio das reivindicacións que levan reclamando durante moitos anos xa o chamado movimento feminista. Pero dado que parece que algúns pretenden retroceder en acordos aceptados por os partidos políticos e nos logros acadados nos últimos anos en temas como a Lei contra a Violencia de Xénero, a Lei de Aborto, etc., solicitan a aprobación polo pleno os seguintes acordos. Primeiro, todos os grupos municipais sumamos a iniciativa dos sindicatos maioritarios e comisións da convocatoria de paro de 2 horas no día 8 de marzo e animamos aos e as traballadoras a sumarse a iso, como unha medida máis de concienciación e sensibilización sobre a situación de discriminación das mulleres no ámbito laboral e en todos os ámbitos da sociedade.
Segundo, reiterar aos grupos parlamentarios representados no Congreso dos Deputados o compromiso deste Concello coas políticas de igualdade e a nosa disposición a loitar para que non se dé ningún paso atrás no acabado ata este momento. A Comisión tribou unha plan coa abstención do PP e informa favorablemente a citada moción. Bueno, pouco máis que añadir, acabamos de escoitar. Acaba de ler solamente un par de cousas, non? Sobre o chamado movimento feminista, nos entendemos que, ao fin e ao cabo, é un movimento social, non? Que ten un apoio da gran maioría da sociedade, porque algún sector feminista non, este término non é sempre ben aceptado, non? Pero xa é un movimento social, que non ten marcha atrás. E, bueno, pedirse o apoio, como sucedeu no pasado, unha vez máis animar a todas as mulleres a facer ese día a folga no traballo xa onde pero na casa ten que ser folga de brazos caídos e os servicios mínimos que nos fan ese día. Animar a todos a participar nas manifestacións, pero nada máis. Como cuestión, pasamos entonces a votar. Votos a favor. Pois aprobase por maioría. Pasamos ao seguinte punto do día, que sería o 16º e 7º, contestación ás preguntas formuladas en menos anteriores. Vamos a ver. Había de Ramón o costo dos focos da pista de Gradura de Vedra. Aquí. De 784 euros Gran Ruido. Logo, que va a ver, non temos todos os datos da próxima estación, entonces, cando estén todos, pois xa se hacemos isto. Vou comentar estar pendiente sobre as medidas concretas que tomou o Concello este último ano en temas de asentamento de población, digamos. Vamos a ver, bueno, pues continuamos coa campaña de empadronamento, fundamentalmente da xente que Vedra non está empadroada, pero así en 2018 creo que un feito importante cara a favorecer ese asentamento, non? De comunidade que hai en Vedra, todos coñecidos, que en relación a ese transporte interior, non? No noso Concello. Entón, neste ano 2018, presentouse a Xunta de Galicia as nosas propostas de mellora, a nosa proposta dese novo plan de transporte metropolitano en Vedra, cara ese novo mapa de transporte discrecional de pasaxeiros en Galicia a partir de 2020, a final de 2019, a principios de 2020. Como sabe, gran parte dese foi un traballo en conxunto, a parte desa proposta, un traballo en conxunto con o TEU, e igualmente saben que, bueno, é unha oportunidade histórica porque hasta ahora, gobernara quen gobernara, ese era un tema que mentres non caducaran as históricas licencias de transporte, pues non é intocable. Eu creo que, xa vos digo, creo que é un dos feitos que pode cambiar a dinámica de Vedra, se estiman toda a proposta feita por parte de Vedra, en gran parte conjuntamente con TEU. Y ahora queda pendiente del fuego, alguna. Contabas cantos son os planes parciales que se aprobaron sobre a versión actual e a quen aceptan. Un pequeno resumen, así global,
proxectos xa realizados con aprobación definitiva de iniciativa particular, un plan especial de protección da finca en Pousada de Baixo, aquí en Vedra, de iniciativa municipal, unha modificación puntual de presión de diversos espacios públicos aquí do Concello, ou diversas parroquias do Concello. E proxectos que están en tramitación de iniciativa particular, o Plan Especial de Protección en Puentiulla da finca de Louzao, o proxecto de sectorización do Parque Empresarial de Nata, con propietario único, en San Miguel, o proxecto de sectorización do Parque Empresarial con un propietario único en San Miguel, que é Nata, e o Plan Especial da Serra de Caldelas, que este creo que é unhas minas de Arranxa. E de iniciativa municipal, o Plan Especial de Protección de Puentiulla, que este simplemente está pendiente de aprobación definitiva, debería haber a aprobación definitiva xa de forma inmediata. Estas modificacións do PSOE en relación ao Parque Empresarial e ao proxecto de sectorización do Parque Empresarial, e reactivarase se viéramos fai tempo esa modificación puntual do PSOE con un proxecto piloto de modificación de 3-4 núcleos como un proxecto piloto ou como sale agora como denominar. Empezar con os núcleos para saber exactamente como vai a ser a resposta da Xunta en relación a esa revisión dos núcleos, que foi o que se nos aconsellou desde a Xunta de Galicia. Unha pendiente tamén que tiña en relación a presión de por que non ser un presión novo, esa quería contestar neste momento, pero conteste xa no plano de e agora seguimos, vamos a ver. Bea, saca as propias do pleno pasado. Preguntabas por que habéis, bueno, como todavía non chegou a autorización do vertido para licitar a obra de tal, que había que solicitar con tanta presa o presto, bueno, porque temos que ter preto antes de licitar. Temos que ter antes de poder licitar. Ahora aquí da depuradora de Vedra. Sí. Claro, nos contábamos de ter esa autorización de vertido só en Saneiro, que está se retrasando, pois temos que ter, o crédito temos que ter antes de poder licitar. Non podemos aprobar sin ter o crédito. Afectan algo desto que estamos falando, da modificación do polígono, onde vai a ir unha... Non, eso vai independente. E non sabe, cando está... No, isto vamos, é para andar para que non manden a punto posible esa autorización de vertido, porque sin esa autorización non podemos licitar. Temos o proxecto, temos os cartos, temos todo, pero non podo licitar sin ter esa autorización. Pero que me gustaría a mí entregar esa neste pleno. Como comprenderás, hasta políticamente. Non é unha cuestión de non... De todas formas, un préstamo é posible. Xa me sabe. A segunda, en relación a isto do BBA, que che comentaba, bueno, Samuel Tesorela todavía non pagaron, de todas formas seguimos preguntando mes a mes para informar de como está a liquidación dese recibo por parte da Deputación cara ao BBA. Vale. A terceira pregunta, que era que nos anteriores, bueno, se por unanimidade se habían aprobado todas as mocións, unha relación máis breve e todo o tema de requerimento para as persoas refugiadas. Bueno, en toda a culpa no tema das persoas refugiadas, pois habilitaremos neste mes de marzo ese registro municipal para familias de acogida de refugiados. Entón, tentaremos xa que no boletín de marzo anuncialo para que a xente, as familias que queran, se poidan anotar nese registro, se poden inscribir. E no tema mariano, pois tal como anunciamos outra vez, ahora xa vos podemos decir o día,
que vai ser o venres 29 de marzo en torno a 7 da tarde. O único que queda un pouco ahora, pero vai ser nese venres 29 de marzo, en torno a 7 da tarde. A cuarta entendo, eso é Manuel, unha pregunta, por tanto, entendo que non precisa contestación. Ben. Ramón, preguntabas a primeira en relación á lei de memoria histórica, evidentemente, como lei que é, cumplirémola, non pode ser de outra maneira. A segunda é un pouco que tomamos nota. A terceira, en relación a CPI xa estaba contestada. A cuarta, por que se cambiou a situación das zonas de Roda Camelia, considera que, bueno, por que se cambiou a situación? Como sabe, que naqueles 4 anos intentamos pegarle unha volta, darle un pequeno cambio para seguir unha banda progresando e, nesta ocasión, foi un cambio que quixemos meter. Recordándolle que xa estuvo na estación algún ano. Non sei se 2 ou 3, pero xa estuvo algún ano na estación. En canto a quinta, en relación ao arranxo de todos os paisás, non só os arranxos, non teñen que vir a repasar alguna pista que non quedou ben ali, entón, no momento que veñan, que xa está falado con eles, pois avanzarán eses estudos. A sexta, informe xa pasei. A sétima, a famosa pregunta dos 13.000 euros das dotacións ao partido político. É un erro. E seguro que é un erro. Fácil, ademais. Non son 13.000. Son 4.320. Vale. No, pero o erro, claramente, como sucede o erro? Porque cando se fixo o cálculo, fixemos, como? 4.320. 4.320. O erro foi porque fixeron unha multiplicación por meses e non por trimestres. O sea, é tan sincero como iso. É unha tontería, pero sacámoslo, pois foi iso. En vez de multiplicar por trimestres, multiplicaron por meses. Entonces, ese foi o erro. Respecto á campaña en eu contra a violencia, que hai preguntas tamén dos outros grupos, digo que estamos a hablar con o equipo de goberno e, en principio, non tengo ningún problema en participar cando volvan a sacar a campaña nesta campaña. As preguntas de Roberto, a primeira, en relación á reunión co IDAE en Madrid. A verdade que foi unha reunión productiva, con máis de 2 horas de salir cos distintos técnicos e jefes de servicio dos cales depende esta subvención. Informarnos, curiosamente, que somos da entidade como proxecto individual das entidades de España que máis cartos recibe, que tamén nos sorprende. Informaros tamén que para eles tamén era a primeira vez, como falamos, é a primeira vez que este tipo de subvencións ten varias líneas, e é a primeira vez que subvenciona a parte de inversión dun ES, e saben como é o funcionamento das ES. Por tanto, para eles tamén é a primeira vez que traballan con proxecto adxudicado a un ES. E que les sirve como referencia de cara ao futuro. É dicir, que somos os que estamos máis avanzados na tramitación, pois neste caso xa está adxudicado. E aparte que os outros modelos están mostrando bastante interés por esta forma. Por tanto, está sendo casi primeiros para nós e países tamén nese aspecto. E nós casi somos os primeiros que estamos presentando as cousas, pois eles de logo dixeron que hasta ese momento estamos facendo todo correcto, dentro dos parámetros requeridos pola convocatoria. Por certo, amosaron a súa maior tranquilidade cando coñecían que previamente a fundación da Deputación, esta FAPAC, da Deputación da Coruña, era unha dos que nos estaban asesorando neste tema. Conócenos en están as palabras textuales.
se o están usando a FACPAC non vais a ter ningún problema. Facilitarnos a máis directrices sobre a documentación justificativa e o total apoio e colaboración ante calquer dúbida contra tempo, de non teñades medo a calquer cousa, consultarnos, ou ver se non se vai ben, pode rectificar, etc. En conclusión, que é importante, basicamente, que efectivamente, antes de 2022, antes de diciembre de 2022, o que é a propiedade do que todo o nomeado público ten que volver ao Concello. Evidentemente hai que certificar o que é toda obra e facerle ese pago desa inversión, automáticamente, pois eles dan pago da subvención. E recoméndanos facer todo eso nun mismo período temporal, case nun mismo ato. Non no mismo ato, pero que coincida no tempo. De que as obras se acabaran en junio e que nos, digamos, que tramitamos esta subvención pois en diciembre, en xaneiro, ano que ven, etc., pois que fagamos todo no mesmo momento. Incluso esa non só pagos, a devolución do que é a titularidade cada concello. E eles tamén se comentaron con nós, comentaron máis de como este contrato, como se vai a facer, como se vai a facer unha adenda, a modificación dese contrato para a devolución desta titularidade e eliminar esa prestación pecato de inversión de máis de secretaría, da subsecretaria, con etc., que estaremos en contacto as tres partes para que a titulación deles non sea máis impuesto. Isto é correcto. Estamos tranquilos porque desde moito tempo, desde hasta finales do 2022 para facerlos. Pero bueno, moi ben. E sobre todo, o máis importante, máis quedaron en contacto xa os técnicos aquí, os técnicos deles, para calquer cousinha ir resolvendo desa maneira. A seguinte, en relación ao estado de conta do convenio en relación con o industrial, se che mandouse por mail, en canto o plan especial de solo estacional en Xián, a recuperar a titularidade en canto a recuperación da titularidade, a documentación está toda na notaría para firmar. Sei que nestes días está pendiente que chamou da notaría a outra empresa para que pasara unha documentación propia da empresa e pendiente de que este todos os documentos da empresa ali e ir a firmar. Eu espero xa na siguiente pleno decir xa está firmado. Pero agora xa a cuestión de... Pero eso mismo, de que a documentación estaba na notaría e estaba pendiente a espera de firmar, en que o señor alcalde dixo que no seguinte pleno xa esperaba que a propiedade fora plenamente do Concello, eso fai cada mes que dixo tamén no pleno. Tanto como 4 meses non creo. O creo que foron 4 meses. Vale. Era verdade, estábamos... Agora son 6, non dá. Pois, pero bueno, se queda eu a notaría, pode dar a notaría, vai a notaría e pregunta. Todo sigue igual, non sigue igual. Curiosamente, todo sigue igual. Como? Quer decir que, vamos a ver, xa entendemos. Non, é que temos hasta diciembre de 2022 para justificar a subvención. Claro, pero para justificar a subvención, a pregunta que era, o sea, tienes que retornar a propiedad. Claro, sí. Pero es un contrato a océanos, con una cesión a océanos. Sí, pero ese contrato ten varias partes, entre esa inversión. A prestación de un, pero bueno, é unha cuestión técnica e jurídica que non vamos a ver. Una pedazo de cuestión, acabas haciendo un concurso con una cesión a océanos y ahora tú dices que ahora se puede considerar que eso es un fraude. O
A ver, mas se acabas de asignar un contrato, de verdade, perdón, é que a aclaración non consigo entender. É dicir, o que estou dicindo é que tes de aquí a 2022 para conseguir que Ferrovial ceda novamente esa propiedade que en un concurso tiña a 12 anos. Que o que está dicindo é eso. Sí, pero vamos a ver, hai unha serie de condicións, porque él ten esa propiedade de 12 anos, entre outras cosas, para a amortización da inversión que está. Se a amortización se fai antes, non van a poder volver a titular. Que fixeches un contrato de 12 anos teóricamente porque esa amortización, bla, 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 que temos esa discusión. Quere dicir entonces que van a ter un beneficio de 9 anos? No, a ver, se eu, na prestación PECAT de inversión, teño que pagar 90.000 euros ao ano, por poñer o exemplo, unha vez que hai cobra de inversión, esa prestación xa non a pagas. E tipo, non, pero da igual. Non é un sistema de discutir aquí, Sí, xa sei que é complexo. No. Vamos a ver, sí, escuta, en resumo, de aquí ao 2022 tendes que conseguir que devolvan a propiedade. Técnicamente, desde que asinan o contrato até 12 anos pertences. Ben, a pregunta sería, e se non a devolven? Si a devolven. No, bueno, sí, porque é isto, claro. Vale, perfecto. É dicir, que a resposta entende que a resposta é delirante. É dicir, vamos a confiar en que Ferrovial devolva daqui ao 22 unha propiedade que teñen baixo concurso 12 anos, porque sí, o sea, simplemente porque teñen que creer, e se non, quedas de 600.000 euros. Non é así. É que faz unha interpretación que non é como a ver, estás facendo. Perdón, non por aí. Non é así. Independente das cuestións jurídicas. Entón, o que estou dicindo é, vais a reservas, de que sea correcto ou non sea correcto, o secretario me corregirá, pero cando é, como a Comisión de Océanos, con contacto con varias prestacións, e unha delas, efectivamente, é vas para unha inversión que deberán facer todas nos primeiros meses, e que años depois van a ir recuperando esa inversión mediante ese pago, esa amortización durante tantos anos. Se ti amortizas todo nun ano, xa non hai justificación jurídica para que sea propiedade deles, volve automáticamente a pagar. Vamos, ou tes justificación jurídica para recuperar o que é titularidade. Non tes por que ir ao juicio. Pois será unhas circunstancias. No contrato de ningún punto parecía que decaía a propiedade no momento en que amortizaran non sei que. Eso non aparece en ningún sitio. Non sei, pero ti sabes que estás o contrato todo de memoria. Eu non teño memoria, estou dicindo que isto non é un momento de discutir agora unha cuestión jurídica. A ver, non, isto é alucinante. Non, alucinante estou dicindo, oye, estuvemos no Ministerio de Madrid falando cos técnicos e cos jefes de servicio de lei con esta cuestión perfectamente. De acordo? Esa nos diñas, non é absolutamente ningún problema, nin para perder a subvención, nin nada. E jurídicamente, que incluso está falado tamén que a adjudicataria unha vez que bueno, xa está en marcha todo ese novo contrato, o que hai que buscar é a mellor fórmula xurídica para facer esta cuestión. Nada máis, non ten maior dificultade. Nada, non ten outra historia. Non lle digo preguntas que non... Unha puntualización sobre esa cuestión. Poñendo baixo directo sobre o que estou dicindo, que vamos, están ditas así sin estudiar máis a fondo o tema. Vale, o lío este todo en que se meteu o Concello, claro, deriva precisamente desa chapuza de plegos, que foi unha chapuza amañada para que o resultado fora o que foi que se adjudicar da maneira que se adjudicou a que se adjudicou. Vale, a partir de aí, a cuestión pode resultar bastante gravosa, porque mentres as instalacións estean en titularidade da adjudicataria, eso o Concello contabiliza como un gasto. Mentres que, desde o momento que o Concello recupere a titularidade das instalacións, toda esa amortización compútase como un investimento. De tal maneira que pode ser que, como resultado desta chapuza da operación, pois no futuro, na seguinte legislatura, pois o Concello teña dificultades para a hora de
falta os investimentos, bueno, para poder cumplir a regla de gasto en todas as cuestións. Pero bueno, vostede di que é unha chapuza que está razonablemente vencida. Vale. No, a chapuza non o digo, tiene usted unha chapuza. Eu digo que é unha moi boa cuestión para o Concello, sinceramente. E o tema da subvención significa unha noticia moi positiva económicamente para o Concello. Iso é o que digo. Que non ten... Como? Eu, de todas formas, chegamos a este punto, sinceramente, eu estou seguro que o erro non foi seu, foi de la FAEPA. Eu non lle pagaba estes euros. É dicir, é unha cara. A ver, vamos a entrar aquí no foco, si vamos a entrar no debate. Se a FAEPA resulta que sabe as condicións do liderazgo e non mete a ferramenta no propio contrato para que a devolución seña 2020 euros. E somos que asesoran a reducción de cesión e blá. Foco. Concluo. Mira, estou convencido que non vai haber ningún problema. Estou convencido que hai as solucións legales perfectamente habilitadas para resolver esta cuestión. Está falado, obviamente, co Ministerio en Madrid, e cuidar en Madrid, e, por tanto, non llegamos con contas, non generemos un problema que todavía non existe. Agora, Sí, porque vostede non é de fe, entonces, os que non somos xente de fe, temos un problema. E é que en está do outro lado de ferroviario, o histórico de ferroviario é de modo. Eu solamente penso, al menos tratándose as mãos, saber que ten que firmar un contrato de cesión porque senón vostede non recibe 700.000 euros. O histórico de ferroviario. Saber que además poden incrementar costos por certas cousas como un número determinado de farolas fundidas, é decir, que poden correr os desde saber que é un contrato e que tienen que negociar ainda con eles a cesión dos 2022, que se non perdes 700.000 euros. Se eu son algún dos que teñen que decidir sobre isto, vamos. Iso existe, non? Veremos. Veremos a que le queda. non poñades o carro de Antón Boris. Non poñades o carro de Antón Boris. Porque é moi fácil generar problemas que non existen. Non, Se forma a varias solucionado, non? non é que fóramos a... Usted non, escoita. A forma paseo, No, forma fora con... Que a cada vez facía sol e foi un día bueno. Claro, pero ustedes tienen un problema se la reforma Madrid. Para non ser un problema, Vamos a ver, eu non sei para que contesto, sinceramente. Porque digo unha cousa e ustedes me interpretan a contraria. Entón dicían para que se os robos de preguntas. Para iso saltemos os robos de preguntas. Cada un que diga o que lle parece, xa está. Estamos falando de que é un tema novedoso tanto para Aguilar como para nós, que somos pioneiros todos, que todo ten solución, que vamos a Madrid precisamente como vostede vai a calquer sitio a falar con calquer persona ou alguna cuestión técnica que teña dúbidas. Recorde que estamos facendo todo correctamente, que non diga que estamos facendo todo correctamente, que non vai haber absolutamente ningún problema. Si queren, echamos a próxima vez, veñen ustedes conmigo. sin gobernar, la con vostede a Madrid. Sin gobernar. Bueno, sigamos. Vale. Por este lado. Decíache, Roberto Sanferrín, en España. Decíache que efectivamente levanse a 14 non creo, pero 2 meses levan ali na notaría, é unha cuestión máis, me consta, evidentemente, que lle soitoso de documentación da empresa, o agente da notaría, o da, bueno, o titular da parcela, eso anda por aí unha semana ou 2 semanas. Estou pendiente de que teñas a todo e podes firmarlo xa definitivamente. Eu sí que espero que no siguiente plan dices, xa está. E que non me sigas preguntando por este tema. En relación ao tema que veira, bueno, requerose o tema medio ambiente. A cuarta... Perdón, requerose o tema medio ambiente, o propietario non. No, medio ambiente.
Non sei o propietario. Preguntei. Pero ahora coñecen o propietario ou non? E son capaces de notificar o propietario ou non? No, é que o que da última vez xa non é que fóramos capaces de notificar ao propietario. Notificación fíxose. Pero o propietario nunca recolleu notificacións. Agora non recordo cantas a que distintas direccións se enviaron, etc. E ese é un propietario que vai ir á notaría asinar a devolución do... Roberto, non é tan difícil. Se a ti che manda unha comunicación de socio a casa e sabes que é un socio, non queres escoller, non a colles. E ti podes quedar con el tal, certo ou non é certo? Pero hai o rollo, entón. Non é que haxe o rollo. Digo que iso é así, sí ou non? Sí, a ver, o sea, o propietario que se expropiou da finca do Concello e que vostede di que está na notaría que a espera de que bueno, de con boa vontade por parte dese propietario ya vai devolver ao Concello non recolles comunicacións en relación a tal, si non recolles comunicacións en relación aos escritos. Entón, o Concello agora deriva o tema medio ambiente. O Concello derivou, non sei exactamente, o Concello derivou tamén mediamente, pero supoño que faría ou fará as publicacións oportunas se hai non recolle as notificacións nos boletins oficiais. Entón, hai que ver, estou dicindo, é como catan te haciendo unha multa, ou a autorización de socio, que é documento que te manda a tua casa non quer recoller. Non ten nada que ver unha cousa con outra. Nunca se mezcla un tema con outro. Se é onde queres chegar, nunca se mezcla unha cousa con outra. Pero vostede considera que este asunto é unha cuestión urbanística? Porque se incumple o plan parcial? Vostede considera que este asunto é unha cuestión urbanística porque se incumple o plan parcial? Ou considera que hai outra cousa? Non, é unha pregunta técnica que te quería contestar antes, porque eu, como non son técnico de decir se é unha cuestión urbanística ou outra historia. Hombre, levo un ano preguntando en pleno sí, pleno tamén sobre este asunto. Supoño que na notificación, hombre, tipificarase de ter alguna consideración os feitos. Non sei, digo eu, ou que a notificación ou que é unha felicitación ou que é? Non. Bueno, entonces, supoño, entendo que terá esa notificación terá unha cualificación dos feitos. Que non o lembre tamén é casualidade, que tan o rollito co propietario, pois claro. O rollito é unha cuestión como unha empresa que ti. No, hombre, porque se presta, leva 6 meses prestándose para asinar a devolución de boa fe, a devolución de esa propiedade, non se sabe se apropiou dela por error ou como pudo pasar. É curioso todo. Bueno, sobre o camiño Miño Terreiro, si consideramos de interese para o desenvolvemento do Concello a posta en uso en valor do mesmo. Por eso fomos impulsores xunto... perdón, a cuarta, non? Efectivamente, a Gabriela Rodora, esa non me acordei de no siguiente pleno. No Miño Terreiro, dicíache que si consideramos de interese para o desenvolvemento do Concello a posta en uso en valor do mesmo, por eso fomos impulsores da asociación xunto co Concello de Cortegada e Outo do Ribeiro, da Asociación de Concellos do Camiño Miño Terreiro. Por tanto, acá nos tentamos ver a ostenta vicepresidente desa asociación. Se asenciaron os trámites para traballos para declarar o camiño de interese cultural, que é o primeiro que hai que tramitar. Bueno, me consta que xa hai un equipo de historiadores e arqueólogos facendo traballo en todos os concellos. E isto non, entendemos que non tería conflito con o desenvolvemento do polígono industrial. E a sexta é un comentario o que, como sempre, non estou de acordo. E as preguntas de fogo, realmente é un robo en relación ao CPI. A segunda, que é a pregunta, como é posible que o Concello de Bixón, con 700 habitantes, teña nos seus centros de saúde unha TS máis que a Ambedra? Preguntei a xerencia. Fálame que son prazas que estaban de antigo, así, e que nese caso mantense
porque ali hai un dos consultarios que é de Forte e el Estín. A terceira e a cuarta están contestadas, que en relación ao tema María Morena. O quinto, que en relación a este tema da FAEPAC, que xa me quedou claro que non é do seu agrado, eu recordo que é unha institución dependente da Deputación da Coruña. A FAEPAC é unha institución dependente da Deputación da Coruña. Bueno, pero usted tamén comento. Bueno, pues aí digo, gobernada actualmente por o PSOE e por o Benegano. Tamén quero dicirle, usted plantea aí que plaxiou, que eu sepa, a FAEPAC non plaxiou nada, ningún informe enerxético, e o que temos é un convenio anual con eles que é de 3.328,95 euros. Si queres apuntar, 3.328,95 euros. Un convenio anual de 3.328. Euros anuales. É un convenio con eles das profesores da FAEPAC. Como? Euros anuales. Anuales. ¿Desde cuándo leva con este convenio? Desde que empezamos co proceso todo da... Non sei, por lo menos un ano, empezamos co proceso todo este da ESI. Non me parece o feito de que xa o que non debe ser que No, eso sí, como usted, pero digo. Estes casos son os incompetentes. Bueno, eu penso o contrario, pero bueno. Na sexta, tomamos nota en relación ao tema das pintadas de trove que queremos ir a sacarlas o máis pronto posible. A sétima está contestada, que en relación a da campaña de contra a violencia e tamén un comentario que non comparto. E agora pasamos a 12 preguntas. Bueno, vou empezar por cousas que estou vendo na página web. Mais ben que non todo falta, vamos. Por exemplo, a obra de abastecimento do Postplus 2018 entendo que está adxudicada xa, non? Firmou o contrato con o día, pode ser? Sí. Que non está por ningún lado. Estou buscando xunamente, que quería saber o del que día se firmou o contrato, teño un plazo de 6 meses, non sei se empezar, non sei se me podedes contestar. E por onde empezaron? Bueno, que hai moita xente que conozco está pendiente desa... Pero sabes que esa obra vai... Xa. vai... seu tempo, pero... Ben, empezou por Vilanova. Tamén observo que están publicitadas as subvencións que dá a Xunta para as asociacións de vecinos. Nada das subvencións da Diputación, de Cultura, en Deporte, asociacións en ánimo de lucro. Pareceme que ustedes utilizan os recursos públicos do Concello para facer propaganda partidista. Porque se están unhas, porque non van a estar as outras. Eu entendo que calquera asociación que interese participar solicitar unha subvención, sabe que ten unha página na Xunta, sabe que ten unha página na Diputación. Non sei se están esperando por ese Concello, pero a mellor a moita xente resulta máis fácil, non? Acceder desde o Concello, sin embargo, si unhas sí, pero outras non. Somos todos uns partidistas, e iso a nos non... O que? Pois eu non a vi, isto non está para mirar. Bueno, pois corregirei, pero desde logo estaban en un apartado as subvencións para que eu deuche na primeira página, que pois anduve máis buscando, e bueno, a ver xa están, pero non. Que o novo diseño, onde están, depois da foto, debaixo tendes novas, en novas están as subvencións da Xunta, que saíron agora no mes de febreiro, pero non está as da Diputación. Está na actualidade da Diputación.
na actualidade. Bueno, pois en novas, pois entonces, en fin, parece que está máis escondido que outra. Dades a razón, sí ou non? Sí, claro, pero unhas con unha visibilidade en primeira página e outras por aí, sí. Non, eu sigo opinando o mismo. Sigo opinando o mismo. Despois dicirlle que con respecto á pista entre a carretera da Diputación, a de Piedro 03, e o Concello de Teo, esta que está antes da ponte sobre a autopista, que pertenece ao Teo Municipal de Santiago, que temos solicitado aquí, dentro do noso grupo, que solicitar ao Concello de Santiago arranxo deses 200 metros de pista, que é moi utilizado polos veciños, sobre todo de Xulián, para acercarse a todos, supermercados, sanatorios, etc. Pedimos en máis dunha ocasión. Fai 10 días tuve unha oportunidade de falar con Martín, precisamente viñeron a inaugurar as obras da mellora da seguridade vial, que iban a botar o aglomerado nesa carretera, e pregunteille por esa pista, se usted lo habíamos solicitado a través de usted, ¿no? A través do alcalde, e dixo, eu non sei nada, a mí nadie me dixo nada disso. Non sei se consta por escrito alguna petición oficial de Santiago. E se non é por aí, rogamos que, por favor, lle manden unha petición por escrito. Xa dirán que non, ou non o farán, pero queremos que conste por escrito e, bueno, usted aquí dixo que sí, pero ali non sabe nada. E na que parece unha tontería, desde logo, é bastante importante, porque esa pista ten uns baches moi... xa non é un solo, son varios, bueno, en fin, é moi pouco que hai que facer ali. E desde logo facilitaríanos a vida, sobre todo os conductores, non? Pasamos por aí a mundo. Tamén preguntarle con respecto ao tema do préstamo, porque había que ir antes de licitarlo, eses cartos que están depositados nunha conta, están sendo uso deles. Queremos... Perfectamente dispoñer de... Están aquí. E despois, sobre... démonos conta, non sei, pois non sei se cando discutimos o tema dos presupostos, porque, bueno, son outras cousas, porque non. O ano pasado aprobamos o segundo plan de igualdade no Concello de Veda, que estaba dotado con 141.000 euros para, bueno, desenvolver as distintas accións entre o ano 2018 e 2022. Nos orzamentos deste ano non sabemos se eso está incluído en alguna partida, que accións se están levando a cabo, se pensan levar, e se nos pode decir onde consta a partida destinada para ese fin, que debería de ser, según os cálculos feitos, uns 35.000 euros por ano. Non vemos nada aí que nos conteste se está contemplando unha partida. E xa é unha acción de marcha. E nada máis. Boas noites. Bueno, primeiramente vou expresar un comentario que seguramente non compartas, pero que xa me fastidia que ustedes sempre, bueno, o tema da Diputación, parece que nos fastidia que a Diputación estea a facer as cousas ben. Si está gobernada polo PSOE e PP, pero xa vos gustaría, pero esto non se trata de ser, Vou despertar no espírito. non sei onde goberna o PSOE e PP, pero, ben, esto non se trata de ser os vosos malos, sabe? Que son os vosos malos? Recordo que o seu líder político, o señor Feijóo, cando a xente aquí se estaba a manifestar pola sanidade pública galega, estaba a manifestarse en Madrid con grupos de extrema dereita, fascistas. Eses son os vosos malos, a mí que me expliquen. Podedes dar a cabeza que tigades, pero é a realidade. Cando o presidente que está solucionando as realidades sociais aquí de Galicia estaba manifestándose con partidos de extrema dereita, con fascistas. Así que xa vale que andar tirándose a merda a cara, por favor. A Deputación está facendo ben, ainda que nos fastidio. Eso non quita que a ZAE pase unha mierda. Bueno, está, se dice que non funciona, non funciona. Pero non miramos aquí de bolsa de malos porque aquí está desperdendo. Ben, vamos ao aquí. En Tomonte, no lugar de Lagos, estáse a poñer saneamento, estáse a realizar unhas obras de saneamento.
Polo visto, hai unhas casas que estaban a verter residuos ás cunetas e parece que se están a conectar. Bueno, ese saneamento vai pola cuneta e despois vai a desembocar nunha costa abaixo e pola cuneta. A pregunta é se agora vai seguir máis tramo, onde se vai conectar e se as casas están conectadas. Esas casas que estaban vertendo ilegalmente as cunetas están conectadas e no caso de que estén conectadas, isto unha vez que se abra, o vertido vai ir outra vez todo pola costa abaixo. O que non queremos é que pase eso. Eso, rogamos que o Concello que nos responde a isto, que non permita que se emitan vertidos ás cunetas. Ben, unha pregunta que se non pode contestar agora, senón, pois, que non me conteste, pero este ano hai entorno municipal ou non vai haber algún tipo de actividade? Non sabedes nada. Ben, seguimos sin ter arranxado o local municipal, o noso local, bueno, o grupo municipal, non sei que non tedes pensado arranxar. E tamén rogamos... Mira que explique en que consiste. Que sabe tanto que... No, bueno, pois xa saben, se non que me lean as actas. Rogamos tamén, como xa dixo Fou fai uns meses, buzóns para as agrupacións na entrada, bueno, tamén queremos chegar a ver a todos os grupos de edad do Concello, e, bueno, gustaríamos que a xente pudera avisar as súas sugerencias, o que sea. Para nós ser unha boa ferramenta. Rogamos que arranxen o local. Nós estamos nas chaves, cando queiran, podemos deixar. Ben, saiu fai 2 días a convocatoria do PEC Concellos da Diputación para concellos de menos de 20.000 habitantes, supoño que xa estarán enterados, para dar un toque. Bueno, é verdade, o outro día, a Comisión Informativa presumía de que o Concello era super transparente, que era o único no tema da disponibilidade para a documentación dos concelleros é o pionero e tal. Bueno, nós queremos que o Concello sexa ainda máis pionero. Volvemos a solicitar, por favor, a xente que nos costa tanto conciliar a vida laboral e a familiar, que busquen alternativas. Pode ser como servidor, bueno, sei que pode ser un gasto, pero que busquen alternativas para que podamos acceder a eses documentos. Ainda que sea sin necesidade de que descargamos, pero que podamos acceder aos documentos que tanto nos costa visualizar. Todos temos a nosa realidade e hai uns que traballamos todo día e non podemos acceder. Bueno, tampouco é plan de ter que pedir días no traballo para certas cousas. Ben, iso, rogamos que, por favor, busquen unha alternativa. Hoxe saiu nas noticias, isto a colación do que me pregunta que respondeu ao voceiro do BNG, saiu a noticia na que Vico Sergas vai poñer a disposición do Boqueixón e de Berga unha enfermeira especializada en pediatría. Agradecemos esa enfermeira, pero non deixa de ser un remendo para calar os rumores da nefasta xestión do Sergas da Sanidade Pública Galega. E non deixa de ser tamén unha medida electoralista. Está claro que, como pasou fai uns anos, cando foron as autonómicas, na que por uns meses deixaron de cobrar os dereitos reais para as herdanzas e despois, ao que ganou o señor Feijóo outra vez, volveron a cobrarlas. Isto non deixa de ser un remendo e unha medida electoralista. Pero o problema real, acabas de dicir ti, e iso foi no anterior remendo, non é que esta pediatra non va a vir, senón que Berga, con 5.000 habitantes, ten dúas enfermeras e o Boqueixón, con 4.500, ten 3. Vale? Que son prazas de vello, como le queres chamar. Pero a mí dame que isto debe ser que o alcalde non ten os contactos idóneos para este tipo de cousas. Xa estamos fartos de medidas de políticas clientelares e caciquismo do PP, estamos fartos xa. A ver, se nós temos dereito a esa enfermera, solicitamos que o goberno reclame esa enfermera. Queremos... Eu estou vendo que un concello con 2.000 habitantes esa enfermera, que nós temos dous. Se temos dereito a esa enfermera, queremos que o concello reclame esa enfermera. Ben, tamén nos gustaría saber que opina o grupo do goberno nunha noticia que saleu tamén nos medios fai pouco,
na que decía que os estudiantes da OSC suspenden o transporte metropolitano, e curiosamente salía unha entrevista dunha rapaza de Vedra na que decía que era nefasta o transporte aquí en Vedra. Agradecemos as iniciativas que se levaron a cabo por iniciativa do Concello Entero, pero gustaríanos que se fixera forza para conseguir mellores líneas de transporte para Vedra. Esperemos que estén á altura e que consigan esa medida de asentamento que chaman vostedes de poboación. Ben, e finalmente, fai un mes saliu a campaña Wi-Fi for EU, Wi-Fi para a Unión Europea, unha campaña da Unión Europea na que daba acceso gratis de Wi-Fi para espacios públicos e, por lo que tiña entendido, creo que correspondeu ao mismo pleno, Vedra presentouse a esa solicitud. Polo visto, na primeira lista de ganadores, Vedra non aparece. Gustaríanos saber por que quedou fora Vedra desa convocatoria. Nada máis, boas noites. Bueno, eu creolle ao alcalde cando digo que decido que o seu goberno ten interés polo camiño Miñoto. O que pasa é que ten interés polo camiño Miñoto. Creolle, o que pasa é que logo ese interese tradúcese en nada. O Estado está como está, moitos tramos está intransitable, noutros execútanse auténticas cafadas e non pasa nada. E, bueno, entre elas, aproveitando que Vedra goza da vicepresidencia da asociación, pediríalle que adoptara alguna medida, en concreto, contra unha corta, unha carballeira centenaria na entrada de Pazos. Dígame que non pertence ao Concello de Vedra, pero, bueno, entendo que o interese do camiño non se cinguirá, claro, que Vedra forma parte dunha asociación, non se cinguirá só ao ámbito do Concello. A entrada de Pazos, entre, bueno, o pasado un hotel antes de chegar a Pazos. Bueno, cortouse unha carballeira centenaria, máxima aínda unha rinqueira de carballos situado na parte alta do roleiro que se define a caixa do camiño, unha corredoira ben definida, é un elemento típico e diferenciador, é que quedou destruído. Por tanto, como vicepresidente da asociación, pediría que pregunte primeiro se ten pensado facer algo ao respecto e, en concreto, o que. E logo unha curiosidade respecto do alumeado. A ver, o Concello encargou un proxecto para, bueno, do cal logo derivou a subvención do IDAR. Entón, bueno, quería saber máis ou menos a discrepancia ou a concordancia entre o orzamento do proxecto elaborado polo Concello e o orzamento, a proposta orzamentaria da empresa adxudicataria por esa actuación, polo que é a renovación do lumiado, que é o PECAT. A discrepancia entre o que a executiva... Non, entre a subvención non, entre o proxecto, o Concello encargou un proxecto Entre o proxecto da subvención. Entre o proxecto de subvención e a oferta económica. Porcentualmente, canto é a variación entre unha e outra. E logo, respecto ao pagamento pola ocupación dos terreos para a ampliación da estrada de Diputación de Sarantón, pregunto se se pagaron terreos que xa eran de dominio público, estaban afectados polo dominio público, ou eran de dominio público de facto, digo, porque houve cesión previamente deles, ou mediante algún tipo de
de acto ou ben unha cesión de facto porque se executaron obras con posterioridade ao plan xeral, co cal se fixera a cesión nun documento ou non, pois a cesión da alineación tivo que executarse. Refírome a peches e outro tipo de edificacións que ben foron feitas con posterioridade ao pexón ou foron regularizadas con posterioridade ao pexón, que, por lo tanto, se tivo que ter feita efectiva esa cesión. E si, neses casos, se fixo igualmente pagamento da ocupación dese terreo, que de facto era público, con diñeiro público. Bueno, respecto do pexón, claro, vostede leva 2 legislaturas prometendo a modificación do pexón. Creo que compartimos que o pexón é un pexón especulativo, feito conforme a moda da burbulla inmobiliaria do momento, que non é un pexón feito por a xente de Vedra, e tanto é así, bueno, a burbulla pinchou, e, bueno, eu falo así un pouco de memoria, pero supoño que o solo urbanizable urbano non delimitado apto para urbanizar durante o seu goberno non se executou, non se urbanizou un solo metro cuadrado. O cal, creo que hai razón máis que de sobra para considerar a modificación dese pexón e que é necesario trasladar ese aproveitamento edificatorio e productivo que estaba nos urbanizables pois aos contornos dos núcleos. Despois de 2 legislaturas, acaba de decir vostede aquí que está aí ainda estudiando iso que chama vostede, a modificación dos núcleos piloto, estas historias. Bueno, a pregunta é, agora para a seguinte legislatura, vostede vai ter a agenda de decirle a veciñanza que vai modificar novamente o plan xeral. Se vai modificar novamente o plan xeral, non. Vai ter novamente a gente que vai modificar o plan xeral. Esa é a pregunta. E nada máis, bueno. A pregunta, só a pregunta. É certo que no contrato con Ferrovial, operativas luminarias, ten unha cláusula que indica que a partir do número de luminarias fundidas que paga o Concello. Non sei. Faccio una fare, non sei. Non sei importante. Vale, bueno, pues, claro, muchas gracias a todos.